Entonces yo abordamos ah, o impacto que acaba de que vai a ter os acordos que se derivan da conferencia de presidentes, o impacto que van a ter as consellerías que están relacionadas con os referidos acordos. Tenho que empezar dicindo que eh, esta conferencia pode ser a conferencia máis interesante, máis constructiva, máis ambiciosa de todas as que levamos feita, e a sexta conferencia de presidentes en toda a historia democrática, Profundizarei máis nos asuntos eh, que, aborda que abordamos, pero hai catro que son especialmente relevantes para os intereses de Galicia e da que vostedes son testemunha como consecuencia de que falamos disto durante os anteriores meses. Refírome a que a conferencia pase de ser algo excepcional a algo ordinario. Isto iba no debate de investidura desta terceira legislatura que o pacto educativo ten que ser eh, unha opción para seguir construindo un sistema educativo de calidade e aí as comunidades autónomas e non só o Congreso dos Deputados temos cousas que decir, o reto demográfico. Por fin, o presidente do Goberno de España, a vicepresidenta, o ministro de Facenda, todos os presidentes autonómicos falamos do reto demográfico do país e concretamos a necesidade de plantear unha estrategia nacional contra eh, o reto demográfico neste ano 2017. E por último, lóxicamente, o núcleo gordiano da conferencia de presidentes foi o financiamento autonómico. Algúnas referencias farei á conferencia de presidentes nesta roda de prensa con independencia de que outras, como vostedes saben, teñen que estar eh para maior ampliación na ah, comparecencia que eh, teremos o próximo martes no pleno da Cámara